casa de Rosalía, no sé, a casa de Rosalía. Uns anos que o matrimonio de Rosalía e Murguía pasou na Coruña, pois había aí un restaurante que afortunadamente lle chamou así, Casa de Rosalía, e que axuda a manter a memoria. Teño entendido, aí atrás, a caixa que se chamaba Galicia adquiriu a casa e cedeulle a Academia Galega con intención de que fixera do edificio pois un espazo máis da Academia. E esta é a Rúa do Príncipe, este é o edificio de Capitanía, esta é a Praza da Constitución, da Azcárraga, popularmente aínda se usa o nome de Praza da Fariña. Así que as prazas que hai por aquí, pola Cidade Vella, tamén teñen os seus nomes populares. Hai outra, subindo cara ao cemiterio, que Franco se encargou de chamar, de como todas as cidades, a súa Praza de España, pois aquela púsolle o nome de Praza de España, e que popularmente se chamaba, e volveu a rehabilitarse, Campo da Leña. Pero volve a ser? Sí, xa figura ali Campo da Leña, e incluso tamén se chamaba Campo da Leña e Campo da Forca, porque ali tampouco está de máis recordar que era donde os liberais eran axusticiados en tempos de absolutismo. Así que aquel miserable rei de España, Fernando VII, encargouse de dar conta dos liberais coruñeses, empezando por Sinforiano López, un obreiro que se levantou aquí nesta praza, proclama, montou a guerrilla. Sabedes que o guerrilleiro máis importante en toda España foi o marido de Juana de Vega, Espozimina. Isto olvidouse Franco e olvidouse de quitarlle os nomes ás rúas e ás prazas. Así que hai unha rúa, unha avenida principal aquí, que é Juana de Vega, e que desemboca nunha praza principal que se chama Praza de Mina. Forman maridaxe Juana de Vega, Espozimina, incluso despois de mortos no nomenclátor. Como Franco non sabía isto, seguímolo conservando. Pois aquí foi o primeiro levantamento deste Sinforiano López. Sinforiano López sería xustizado no Campo da Leña, no Campo da Forca. Tamén outro, o popular marquesito, Porlier. Entón, nese campo, hai unha figura así dun liberal que nos lembra a este Porlier. Invítovos a entrar por aquí e ir ao lugar máis fermoso do mundo, segundo Rosalía de Castro. O sea que alguna razón vería. Vale, vimos.